Hoxe estamos vendo que a terceira idade é unha terceira idade, pero moi activa. Sin embargo, xa se está a falar da cuarta idade, que esa sí que é xente que vai necesitar servicio asistencial. Antes se pensaba nas persoas válidas que tamén vivían en centros, agora non, se está pensando máis nas persoas dependentes cando necesitan facer uso dunha praza. Hoxe en día hai unha gran variedade e grande número de recursos e servicios para os maiores, non? Que non teñen que ser xa unha institucionalización, unha residencia. O principal desto, claro, é conocer a xente, conocer como a súa personalidade, os problemas que ten, e traballar sobre eso. Tiña unha muchacha a mañán e a tarde que me facía as cousas, pero despois tiña que dormir sola e eu, a verdade, tiña un pouquiño de medo. Entón, decidíme vir para aquí. Estou en unha residencia de maiores, estoulle abrindo a cama para cando veña acostarse o usuario. Na clase tamén se fan simulacros de prácticas, nunca é o mesmo hasta que ti chegas e te enfrontas a esa situación. Os simulacros son supostos que están máis ou menos preparados e nas prácticas enfrontaste a realidade. Participamos varios titores, hai titores do que son a parte de formación, que serían tutores especializados nas materias, e despois estaríamos nós, que somos as tutoras de prácticas, que seríamos as que levaríamos a parte práctica do proxecto e a inserción laboral, que é o último obxectivo do proxecto. Fan unha preselección de todas esas persoas que van a formar, polo que de antemán xa se sabe que o van a facer coa ansia de encontrar un traballo. O sistema de prácticas é fundamental. Tamén é importante porque é alguén que xa conoce o centro, xa sabe como nós traballamos. Gústame esa metodoloxía de traballo que aquí formar parte dun equipo, pois cada un sabe a súa labor e a función que ten que desempeñar, pero ao mesmo tempo estamos todos aí, non? Apoiándonos e loitando para unha calidade mellor. Cada vez gústame máis estar ca xente maior, dame moitas satisfaccións. O proxecto Persoa ten como finalidade promover a integración laboral de persoas en situación de desemprego a través da súa participación nun proceso integrado de formación, práctica en empresas e apoio á colocación, en ocupacións encadradas como novos xacementos de emprego. O proxecto Persoa forma parte do Pacto polo Emprego de Santiago de Compostela. Concellaría de Promoción Económica e Emprego, Concello de Santiago de Compostela. Dende o proxecto Persoa, co curso de Dirección e Xestión de Centros, incorporouse a idea de non formar só a profesionais en diferentes ámbitos da xerontoloxía, senón formar a profesionais que podan dirixir e xestionar centros, que ese tipo de formación é máis ubicada para xa unha formación de posgrado universitario, e sí que foi algo moi novedoso, e cando se presentou aos profesionais do sector, cando fomos a presentar o programa formativo que estábamos levando a cabo cos alumnos, e fomos ás empresas a propoñelo, a todos os directores dos centros chamoulle moito a atención esta iniciativa, porque en realidade é a primeira que se fai deste xeito nun programa de inserción laboral, unha formación de tan alto nivel. Entón, era complexo tamén articular as prácticas neste sentido, porque sí que os profesionais tiñan que estar acompañando ao equipo técnico dos centros aos que acudiran. Foi complexo, pero a vez foi moi ben recibido por parte dos profesionais. Penso que levouse un equipo o alumnado era moi especial, e tamén tiña un alto grado de especialización, e están facendo as prácticas en centros de referencia en Galicia, tanto do ámbito público como privado. Nós traballamos moito con mozos e mozas de 16 a 22 anos. Bueno, é distinto, non? Nós traballamos, por exemplo, con mozos e mozas inmigrantes, donde a chegada a un país distinto xenera unha situación forte de desarraigo,
en donde hai unhas separacións dos valores familiares, dos valores que representan moitas veces o pai e a nai, e, por lo tanto, pois a mediación familiar nese caso é esencial para lograr a integración desos mozos e desas mozas. Traballamos tamén con mozos e mozas tutelados ou extutelados, en donde precisamente a relación coa familia non existe ou é moi precaria, e, por lo tanto, hai que facer unha labor moi intensa na reconstrucción desas relaciones familiares tan importantes para o proxecto vital da persoa. Las prácticas consisten en la ayuda a los mayores en lo que necesiten, tanto en las necesidades primarias como sanitarias, como de actividades psicosociales. Entonces realizamos trabajos de toda clase. Realizamos actividades de gimnasia, realizamos actividades de merienda, realizamos actividades, manualidades para el desarrollo, hacemos muchos puzzles, hacemos toda clase de actividad física y mental. Hicimos en varias residencias de ancianos, de la tercera edad, accesos para minusválidos, para algún reforma de baño, para, por ejemplo, el anchar las puertas para entrar las sillas de ruedas en los baños, quitar escaleras, con ello también alguna obra de fontanería, para poner a altura los bidés, para minusválidos, reformas de pintura, algo de albañilería, y así, algún solado, revestimientos, así un todo poco de lo que es la reforma.